A pregunta é, eres feliz? A ratos. A ratos? A ratos. Pero que alimentación, non é seres feliz na vida. Que alimentación moitas veces sí, sobre todo cando compartes. Comer soa, moitas veces non como, se estou na casa sola, pero en xeral sí, compartindo. Eu vexo a cara de incrédulo de Pablo, e Luis que se está mordendo a lingua. Estou pensando que dixeron tantas cousas a xente hoxe, tantas polifenoles desos, que estou politraumatizado, non sei. Politraumatizado, sí. A ver, eu teño momentos de felicidade, non? Comendo. Eu, por exemplo, non sei, penso, un momento despois de unha xornada de traballo duro, non? Unha xornada de traballo duro, podes tapar, dar unha cervexa, por favor, eso é... Oye, Antonio. Es que... O sea, es que somos, os da miña xeración, somos xente que imos ao médico para que non nos quita a cerveza. O sea, é o único medo que temos, non? Te pode decir que tes outras patoloxías, que tes outros problemas, mentras non te digan a cerveza, non vais máis ou menos tirando, non? É que, perdón, aquí no público estaban... Rafa, espera, é que Luis non abriu a boca, polo menos deixamos que a primeira... Pero que o público está vivo e manda. Pois veña, que idea. A ver, hai unha persoa aquí que estaba dicindo, porque estaba remexéndose no asiento antes, cando falaban da cervexa, porque di que todo na súa medida, non? Como é? Sí, efectivamente, todo na súa medida. Entón, que facemos? Digo eu, comer san e todo está moi ben, pero se non che fai feliz, pois... Se che fai infeliz, non tomala? Non tomala, claro. Digo eu que máis felicidade que estar sentado nunha terraza tomando unha cervexa compartindo con alguén que é agradable. Espera un momento, que estamos falando de cervexa e este señor da camisa de rayas acaba de meterlle un grolo a unha botella de agua. A ver. Pero este señor que temos aquí é un señor que é un disfrutón, eh? Sí, no, pero de repente vexo aí metendo yo grolo a ver se pensa que é unha cervexa. No, vamos a ver, é que a auga, perdón, a auga... Así que non se vexa a marca. É un suavizante para a gorxia. Ah, vale. Entón, vamos a ver, a auga din que é necesaria, pero volve loco os muiños e escaralla os camiños. Pero que poeta, meu Deus. Luis, que senón non se deixan decir nada. Luis. A ver, yo la verdad es que lo que he oído me ha cambiado mucho de mis principios, porque Benedita me ha ganado el corazón. Y sí que ha dicho una frase que ya la escuché una vez en una boda que fui es que yo no puedo comer animales, o sea, yo no puedo comer alimentos que tengan nombre. Yo como carne, como prácticamente de todo, pero sí que es verdad que, hostia, me ha hecho replanteármelo, la historia, porque aparte tiene un discurso muy racional y muy bien contado. O que arde, non el silencio de los corderos. Quero decir, eu cando era pequeno, na miña casa na aldea un patiño, un pato que foi crecendo, e chegou setembro e miña avoa decidiu comer o pato. Pero non deixei o foie. Quero decir, pasei un mal día, unha mala semana. Pero comes pate, magre de pato, non tes un trauma. Quero decir que se non, seguindo a teoría de Benedita, non habería cocidos, non habería raconada, non habería nada. Pero un momento que vos ides encender... Non te vas a encarillar co cocho, pepino e tal. Claro, Pero Pablo, que te estás encendendo, espera un momento, ¿dónde está Santi? Santi, porque pasaron vos antes unhas preguntiñas, non sei se Santi está por aí para que nos dea... Ai, Dios mío, meu Deus. Ven aquí, home, que xa non xa atopaba por aí. Moitas gracias, que sería de nós sin Santi. Bueno. Que tens aquí o menú que comeches hoxe ou xa a lista da compra. Mirade, que teño Eso é a lista da compra que teño que facer mañá pola mañá. A ver, vamos co papel. Bueno, a ver, isto é unha enquisa desta xente que está aquí, que podería ser o que pensa a xente en Galicia, podíamos extrapolar. E entón, que pensa a xente de Ferrol e que pensa a xente de Galicia. Unhas preguntas. E a primeira pregunta, como definirías a túa relación ca comida? O 54% di que comedor ou comedora. A verdade que non me parece moito, 54%. Está ben. Logo, un 7% afirma que tiquismiquis.
tiquismiquis. Que eu diría, un tiquismiquis que ese que aparta a grasa a carne ou é un malcriado? Logo respondemos. Efectivamente, pero mira o que pon aquí. Hai alguén que nos dixo que se define en relación á comida como padal dun neno de 8 anos. Pero quen é? A ver. Alba Forno. Pero onde está Alba Forno? Está por aquí. Pero que? Alba Forno. Eu non entendo que significa isto. Alba, por Dios. A ver, Alba. Pero que se levante Alba. É a Silvia que marchou? Aí está Alba. A ver. Pasar o micro, por favor, Xaquín, onde está Xaquín? Espera, rápido. Aí vai, sí. Aí, vale, perfecto. Xa solucionado. A ver, vamos a repetir a frase. A súa relación da comida de Alba defínese como o padal dun neno de 8 anos. Explícanos eso. Hamburguesas, patatas fritas, pizzas, un chuletón, as salchipapas. Sí, que máis? Ai, non sei, píllasme, pero mítico sitio en plan Pukis de Miño, sabes? En plan que? Que dixo? Eso non pillei, non sei. A mí xa me queda lo dixo. É Pukis. Pukis. Debe ser unha parroquia de Miño. En galego. Unha hamburguesería. Estaba facendo publicidade a unha hamburguesería, claro. Vale. Espera. No, pero dille a eses de Miño que nos patrocinen no Como Ser Feliz. Nos seremos todos máis felices aí. Non pasa nada. Bueno, non hai máis preguntas, Sí, Espera, que isto hai que sentarse porque... Gracias, Alba, gracias. Porque igual de pé asustas un e cai... Eu estou perdendo os patos. Hai outra pregunta que di que se a túa comida favorita fose unha persoa, cal sería? Espera. O 5% di a súa parella. Que comerías... Bueno, se está ben comer a parella, claro, sí. Outro 5% di que os seus fillos. Bueno, non parece así moi... Bueno, é que menudo público que temos, pero mira o que pon aquí. Atendede. Que pasou? A pregunta... Logo fago a ti, Paula, a ver que dir. No, pero mirad esta resposta, Repito, se a súa comida favorita fose unha persoa, cal sería? Que pasou? Filipampín. Onde está o responsable?